pois a miña experiencia foi positiva, amena, houve un reencontro para min coa literatura galega recente, que debo recoñecer que había anos que non lía a escritores contemporáneos. Cando me apetecía ler en literatura escrita en galego, recorría a autores clásicos. Despois, por motivos de traballo, sempre tiña que ler autores estranxeiros, sobre todo asiáticos. O certo é que levaba moito tempo sin toparme con escritores galegos. Entón, bueno, fíxome moita gracia. Gustoume moito a experiencia. Sobre todo, o comentei nas reunións de xerais, maravilloume, deixoume intrigadísima o seu mundo dos escritores, moito máis que o das obras. Entón, eu xa propuxen unha especie de reality show en San Simón con escritores que defendan a súa obra. Da obra gañadora, resalto, non só en comparación con outras que se presentaron, sino por mérito de seu, que está moi ben escrita, moi ben traballada, notase que é unha persoa de oficio, sempre o pensei cando estaba lendo, é da gusto ler unha persoa que escribe ben, pero non ten só a técnica, senón que ten maxia, sabe traballar en diferentes rexistros, sabe tocar emocionalmente, consegue enfiar todos os temas que toca, moi diversos, de sociolingüística, o tema do matriarcado, a crise, a adicción ás drogas, moitos temas presentes na sociedade actual e que el enfíaos dunha maneira moi sutil e moi emocionante. Vais a mar, non ten barandas, meu amor, como hai de ir.